Na xuntanza mantida con representantes da Asociación de Empresarios do Parque Empresarial, analizouse a problemática actual dos roubos que nas últimas semanas afectaron a varias empresas asentadas no polígono. Dende o Concello trasladaronlle a súa intención de seguir mellorando o sistema de videovixilancia, como tamén a iluminación exterior do recinto. Sí que nestes 2 anos de que estamos no goberno fixemos un traballo nese senso, que foi facer unha sala de pantallas na policía local, de agrupación de todas as cámaras que temos non só no polígono, sino nos diferentes edificios públicos donde temos cámaras. Ahora hai unha sala de pantallas que controla a policía local. Si é verdade que hai que mellorar a calidade das cámaras que hai no polígono, porque foronse facendo en varias fases, e, bueno, algunhas xa teñen uns anos, e, bueno, a tecnología vai evolucionando, e as últimas que metemos o ano pasado, pois, son dunha calidade moi boa, pero si é verdade que as anteriores, pois, bueno, foron perdendo eficacia, e a calidade das imágenes non son as mellores deseables, e, bueno, xa estamos traballando para ir sustituíndoas. O alcalde referiuse tamén a que xa deu orde á policía local para que incremente a vixilancia no polígono, especialmente polas noites. Tuve unha reunión ca policía local para que haga maior vixiancia, sobre todo no polígono, aumentar a vixiancia, sobre todo noturna. Xa están traballando en ello, aumentouse o número de rondas polo polígono. Outra das eivas, segundo el, detectadas foi a necesidade de acometer un peche perimetral do parque empresarial, xa que na actualidade carece del, un problema que, segundo o rexedor, xa lle trasladou ao propio conselleiro de Industria durante a última visita realizada ao polígono. O gran problema que temos no polígono, que xa lle trasladei na última reunión que veu aquí o conselleiro de Industria, Francisco Conde, é no cierre perimetral. Quer dizer, non temos cierre perimetral ao redor do polígono, eso que conlleva é que podan entrar pola parte de atrás das naves, polo que o monte, e, bueno, o que queremos traballar en proxectos, indo por fases, facerse cierre perimetral con vías, non só para aumentar a vixiancia pola parte de atrás das naves, sino tamén en caso de emerxencia e o servicio de bombeiros en caso de incendio poder acceder á parte de atrás das naves, porque neste momento prácticamente case na totalidade do polígono non se pode acceder na parte de atrás das naves, e ese é un problema.